señoras e señores, moi boas noites, benvidos, benvidas a Ringa unha nova edición das Pontes. Hoxe tempo para botarlle unha ollada ás distintas iniciativas e informacións das que a nosa vila foi protagonista nestes últimos 7 días e comezamos neste caso en Ponteceso, porque ali o pasado mércores a Dil de Turismo Elena López recibía de mans o presidente da Xunta de Galicia a bandeira azul que por quinto ano consecutivo vai ondear na praia do Lago das Pontes. A Concellería de Turismo xa ten no seu poder a nova bandeira azul que durante todo o verán lucirá a praia do Lago das Pontes por quinto ano consecutivo. O pasado mércores a Dil Elena López se desplazaba ata o Real de Balarés, en Ponteceso, onde o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, a Conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, a secretaria xeral da Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor, Eva García, e o alcalde de Ponteceso, José Manuel Mato, presidían o acto de entrega destes recoñecementos mellores areais da comunidade. Un ano máis, Galicia volve estar na cabeza das comunidades autónomas con máis bandeiras azuis do Estado, con 137 distintivos, 108 en praias, 12 en portos deportivos e 17 en centros azuis, o que deixa a comunidade galega como a terceira con máis recoñecementos do país, tan só por detrás da comunidade valenciana, con 143, e Andalucía, que neste ano recibía 138 distintivos. Precisamente o lago foi o escenario escollido un ano máis para a celebración do certame hípico As Pontes Secuestre. Terceira convocatoria desta cita que vai traer ata a nosa vila a 200 xinetes e amazonas de toda Galicia. 200 xinetes e amazonas visitarán unhas horas terras pontesas da man da terceira edición do certame hípico As Pontes Secuestre. O Lago das Pontes volverá a coller esta convocatoria na que está prevista a participación de clubes das 4 provincias galegas e na que a Federación Galega de Hípica, o Concello das Pontes e o Clube Prado Ventura volverán colaborar na súa posta en marcha. Nesta terceira cita, veciños e visitantes poderemos desfrutar de novas probas de salto en alturas de entre os 30 centímetros ata o metro, puntuables para o Campeonato Galego desta disciplina e que darán comezo ás 11 da mañá. Tamén para a primeira Liga de Saltos das comarcas de Ferrol e Ume e Ortegal, e que se estrea precisamente esta tempada. Outro dos atractivos serán as probas de andadura, tamén puntuables para o circuito autonómico, que se celebrarán xa pola tarde. E, por suposto, vanse a reeditar os bautismos hípicos para aqueles pequenos e pequenas que desexen montar a cabalo por primeira vez. En canto ás entregas de premios de cada unha das categorías e probas, esta nun principio está programada para 7. Non abandonamos este espazo tan mítico porque o Instituto de Transición Xusta ven de confirmar a axuda de 1,5 millón de euros para o Concello das Pontes para poñer en marcha o Parque Toxo Verde e que vai incluir a rehabilitación da Rotopala. O proxecto Toxo Verde, co que o Concello das Pontes pretende restaurar a Rotopala e recuperar o seu entorno natural, vai dando pasos para a súa posta en marcha. E que o Instituto de Transición Xusta vende destinar unha contía de 1.553.053 euros para a súa posta en marcha. Estes fondos, procedentes do Programa de Axudas para Infraestructuras Ambientais, Sociais e Dixitais, e cuya primeira resolución provisional se daba a coñecer xa en xaneiro, permitirán non só recuperar a Rotopala, senón tamén dar vida a un museo ao aire libre sobre o pasado mineiro das Pontes, nunha superficie de 155.000 metros cadrados. Un proxecto no que tamén van ter o seu espazo diferentes equipamentos que se empregaron durante a época na que a mina das Pontes se encontraba en pleno funcionamento, como un rodete ou o portacabezas dunha cinta transportadora, e que tamén quedarán colocados e debidamente conservados neste futuro museo mineiro ao aire libre. A actuación completarase con cartéis explicativos sobre os traballos que se realizaban nesta zona e coa construcción dunha área de descanso e esparcemento a carón do lago. Segundo se recolle na resolución definitiva publicada a pasada semana polo ITX, 19 proxectos en todo o país se van repartir 25 millóns de euros. De feito, en Galicia, ademais do proxecto Pontés, no Concello da Laracha van recibir unha achega próxima aos 1,4 millóns de euros para a rehabilitación e mellora dun edificio interxeracional. Poñemos agora os nosos ollos en Endesa porque xa están en marcha os traballos previos para poñer en marcha, neste caso, unha planta desmineralizadora que vai alimentar o ciclo combinado de Endesa. Endesa vai construir unha nova planta de auga desmineralizada na nosa vila para prestar servizo á central de ciclo combinado. De feito, ata agora, estas instalacións operaban con respaldo da planta da central térmica, pero co seu peche precisan dun novo punto do que surtirse. O proxecto implicará unha inversión de case 3,5 millóns de euros e xa conta coa autorización medioambiental do Ministerio de Transición Ecolóxica. Na mentras, permanece en exposición pública a modificación da concesión de augas do Eume solicitada por Endesa, tal e como recollo o Diario Oficial de Galicia do pasado 5 de maio, coa fin de adaptar a súa concesión antiga a estas novas instalacións, aínda que iso non vai supoñer un incremento do consumo de auga do río por parte da eléctrica. Segundo recollo o proxecto, a auga que se vai empregar nesta planta procede das purgas do proceso de auga bruta e
tamén se reutilizarán as augas pluviais como augas de refrixeración. Esta nova planta, que terá un prazo de construcción de 2 anos, ocupará preto de 300 metros cuadrados e contará cunha capacidade de entre 90.000 e 100.000 toneladas de auga. Seguimos en clave municipal, porque o Concello das Pontes, mediante o Departamento de Benestar Social, abría o prazo estes últimos días para presentarse as axudas municipais á escolarización de cara ao curso que ven. Unha partida de 35.000 euros vai ser a que se reparta entre as distintas solicitudes tanto deste mes de xuño como da convocatoria extraordinaria de setembro. O Concello das Pontes vai destinar este exercizo unha partida de 35.000 euros ás axudas municipais á escolarización de nenos e nenas afincados nas Pontes. Ao igual que en convocatorias anteriores, a Concellería de Benestar Social busca deste xeito axudar as familias con menos recursos á hora de afrontar os gastos que implica o inicio do colexio, mediante distintas contías que servirán tanto para mercar libros como para adquirir material informático, escolar ou para estudantes do Conservatorio de Música. Estes fondos oscilarán entre os 40 e os 140 euros, segundo o nivel de estudos do neno ou nena solicitante. E para poder acollerse a este programa é necesario estar estudando educación infantil, secundaria, primaria, formación profesional ou bacharelato nalgún centro de estudos das Pontes ou ben no Conservatorio de Música. Asemade, a familia do solicitante deberá estar empadroada nas Pontes e contar cuns ingresos anuais inferiores aos 22.500 euros. O prazo de presentación de solicitudes manterase aberto ata o día 25 deste mes e os formularios e documentos requeridos poderán entregarse ou ben no Rexistro Municipal con cita previa ou mediante a sede electrónica sede.aspontes.org. Xa en setembro, entre os días 22 e 30, abrirás un segundo prazo de solicitude de axudas, neste caso para nenos e nenas que formalicen a súa matrícula en setembro. As bases da convocatoria xa se poden consultar na web municipal aspontes.org. E de axudas municipais á escolarización a axudas a entidades culturais, porque un ano máis tamén saían, neste caso, a concorrencia competitiva os 220.000 euros que o Concello das Pontes vai destinar ás distintas entidades culturais que desenvolven a súa labor aquí nas Pontes. Ademais de poñer en marcha estes días o prazo de solicitude das axudas municipais á escolarización do Departamento de Benestar Social, a Concellería de Cultura abría uns días o prazo para que as entidades culturais da vila se acollan ao Programa Municipal de Fondos para este tipo de colectivos. Neste ano, destinaránse 220.000 euros a sufragar as actividades e equipamento das distintas entidades culturais e incluso posibles obras para os locais nos que realicen a súa actividade. Iso sí, os fondos iránse asignando mediante concorrencia competitiva e cun sistema de baremación semellante o de convocatorias anteriores. A este programa poderán optar as entidades que estén legalmente constituídas, inscritas no Rexistro de Asociacións de Galicia e no Rexistro de Asociacións do Concello das Pontes, que carezan de fins de lucro, que desenvolvan as súas actividades no ámbito territorial do Concello ou sobre temas de interese para o Concello. Ademais, é requisito fundamental que as asociacións estén ao día nas súas obrigas coa Axencia Tributaria, Seguridade Social e co Concello, e nas súas obrigas legais co persoal que preste servizos para estas entidades. As solicitudes pódense presentar xa telemáticamente mediante a sede electrónica do Concello, no enderezo sede.aspontes.org ata o día 18 deste mes. En canto ás bases, pódense consultar na web aspontes.org ou ben no Boletín Oficial da Provincia do pasado 28 de maio. E visitamos agora o mercado municipal, porque un ano máis estas instalacións formaban parte da campaña autonómica Quero o teu mercado para impulsar este tipo de establecementos comerciais. O pasado sábado tivemos diferentes agasallos e incluso sorteos entre os clientes que se pasaron polos distintos postos cos que conta o mercado municipal Pontes. A campaña Quero o teu mercado, impulsada na Concellería de Emprego e Comercio, volvía a facer parada unha edición máis na Praza de Abastos das Pontes. Así, o pasado sábado, durante a mañá, moitos foron os clientes habituais do mercado que, por facer as súas compras de cada día, recibiron diferentes agasallos, como un mantelo ou unha bolsa de tea, co lema dunha iniciativa coa que se pretende poñer en valor estes espazos e o gran produto que podemos atopar neles, a proximidade e tamén a gran labor daqueles praceiros e praceiras que todos os días nos venden carne, peixe ou verduras frescas cun sorriso e a maior das profesionalidades. Asemade, gracias á Concellería de Hostalería e Comercio, os clientes de Pepe ou Castelo tamén recibiron unha participación para entrar no sorteo de 2 cestas de merenda da Concellería de Turismo, ateigadas de saborosos produtos locais e cuyos gañadores se darán a coñecer nos vindeiros días. Para pechar a mañá con bo sabor de boca, tamén se repartiron saborosos petiscos elaborados con produto fresco galego. 63 prazas de abastos das 4 provincias galegas e máis de 2.550 profesionais do comercio do produto fresco de proximidade participan este ano no Quero o teu mercado, unha iniciativa que volvía a ser todo un éxito para revalorizar este tipo de espazos comerciais dinamizadores das economías de todos os concellos e incluso, en moitas ocasións, puntos de encontro da veciñanza.
E coa proximidade da celebración do San Xoán, da noite máis curta do ano, tendo o Concello tamén se acaban esta mesma semana o bando municipal que regula a colocación de fogueiras nesta noite. A pouco menos de 2 semanas para a celebración da Noite do San Xoán, o Concello das Pontes vén de facer público o bando que recolle as limitacións e o proceso de tramitación do correspondente permiso municipal para realizar as tradicionais cacharelas da noite máis curta do ano. Así as cousas, as persoas, asociacións ou entidades organizadoras de calquer tipo de celebración de San Xoán terán que presentar ata as 2 da tarde do vindeiro día 20 como data máxima e no rexistro do Concello a correspondente comunicación previa ou solicitude de autorización sinalando o nome, enderezo, teléfono e fotocopia do DNI dos responsables da organización ou comunidade, ademais do emprazamento da cacharela. En canto aos requisitos das fogueiras, estes son semellantes aos de anos anteriores, xa que as luminarias en zona urbana non poderán exceder os 6 metros de perímetro e os 2 metros de altura. E no rural, as limitacións serán de 3 metros de perímetro e 3 de altura. Non estará permitido instalar unha fogueira baixo un tendido eléctrico ou telefónico, así como nas proximidades dun local con produtos inflamables. Quedará prohibido queimar neumáticos, plásticos, escumas de poliuretano, aceites ou sustancias que ao arder desprendan fume tóxico, ademais de recipientes con líquidos inflamables ou gases a presión. No suposto de que a fogueira se realice nun terreo público enlousado ou asfaltado, vai ser necesario protexer o pavimento cunha capa de 10 cm de area e unha vez remata a festa, en menos de 48 horas, o espazo empregado para tal fin deberá quedar limpo. Non vai estar permitido realizar fogueiras en terreos públicos, agasos habilitados para tal fin e tampouco vai ser posible realizar lumieiras nin na praia do lago nin na súa contorna. Os que realizan unha fogueira nun terreo privado deberán contar con permiso do propietario. Asemade, como ven sendo habitual, a Policía Local encargarase de controlar as fogueiras e poderá ata solicitar o pertinente permiso ou autorización. Tamén hai límite de horario para que estas cacharelas estén prendidas, xa que ás 4 da madrugada do día 24 todas elas deberán estar xa sofocadas. Seguimos con máis cousas. Agora visitamos Coente, concretamente a Casa do Mel, porque ali ao longo da fin de semana e tamén na Casa do Peso se van desenvolver diferentes charlas didácticas, neste caso da man do colectivo de veterinarios Vespa. A Casa do Mel de Guente vai estar do máis concorrida ao longo destes días e que dende hoxe ata o domingo esta vai ser o escenario da 8ª edición das Xornadas Técnicas a Vespa 2025. Unha convocatoria impulsada pola Asociación de Veterinarios Especialistas en Sanidade e Produción Apícola, en a que se dan cita expertos na materia para ofrecer novos coñecementos e formación aos apicultores e apicultoras da comarca. De feito, esta tarde procedíase a recepción dos participantes e a entrega de documentación, o que se sumaba unha cata de mel dirixida a cargo de IXP Mel de Galicia. Xa para mañá teremos un programa moito máis intenso, porque ás 9:30 terá lugar a primeira das 5 conferencias da xornada. O veterinario Daniel García será o encargado de inaugurar esta formación cunha charla sobre o uso de aplicacións informáticas en apicultura. Seguidamente, o experto Fernando Rieza falará sobre a inmunidade en abellas e ao seu remate intervirán Esther Rodríguez e Carmen Seijo, que van debater sobre a sanidade e a produción apícola. Pola tarde celebrarase unha visita á Aula da Natureza da Antulleira da Mina e o remate desta saída Ecoiz Galarza ofrecerá unha disertación sobre a importancia dos zánganos, o que seguirá unha mesa redonda co propio Galarza e tamén co presidente da Casa do Mel, Manuel Ferreira, para rematar coa celebración da Asamblea Anual de Avespa. Xa o domingo, a partir das 11, na Casa do Peso haberá unha xornada formativa para apicultores e apicultoras da comarca en a que participarán Egoitz Galarza, Benigno Basteiro e Manuel Ferreira e que virá seguida dunha demostración de inseminación de raíñas, neste caso na Casa do Mel. Éxito rotundo a dunha nova edición da Andaina Solidaria de loita contra o cancro organizada pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro aquí nas Pontes e que preto de 400 persoas se sumaban o pasado domingo a esta andaina e tamén colaboraban coa causa. As Pontes volvía a responder e case 400 persoas saían o domingo á rúa da man dunha nova edición da Andaina Solidaria organizada pola Asociación Española contra o Cancro dende a Xunta Local das Pontes. E que na súa primeira edición en 2019, ponteses e pontesas de todas as idades respaldan cada primavera unha cita na que deporte, investigación e solidaridade van da man para lograr unha única fin, recadar fondos cos que seguir avanzar nas investigacións que a propia Asociación Española contra o Cancro ten en marcha sobre os diferentes tipos de cancro coñecidos. A Casa do Concello serviu de punto de encontro de veciños e veciñas que, lucindo camisola verde da iniciativa, ían a afrontar unha andaina de algo máis de 4 km polas rúas do centro urbano e os arredores da senda Calvo Sotelo, os que se sumaron os que quixeron poñer o seu grande area cos seus donativos ou facéndose cunha camisola ou algún produto promocional da iniciativa. E que o importante era colaborar e botar unha man en calquera das súas formas.
Así as cousas, ademais de integrantes do tecido asociativo local e veciños e veciñas anónimos, entre os participantes atopamos as concelleiras Tania Pardo e Ana Pena, dúas xa clásicas integrantes desta cita e que cada ano dan boa conta de que a solidaridade de ponteses e pontesas se traduce en feitos e non só en palabras. Sé que hay en tus ojos con solo mirar que estás cansado de andar y de andar y camina girando siempre en un lugar. Sé que las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti, te ayudará, vale la pena una vez más saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Es mejor perderse que nunca embarcar, mejor tentarse a dejar de intentar, aunque ya ves que no es tan fácil empezar. Sé que lo imposible se puede lograr, que la tristeza algún día se irá, y así será, la vida cambia y cambiará. Seguimos botándolle unha llada das distintas actividades que tivemos aquí na nosa vila pasada fin de semana, porque unha delas, e do máis concorrida, foi a presentación oficial dese mural impulsado pola Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes. Un mural que ten como escenario neste caso a Rúa Sergio Rivera Chao e que aínda está por rematar. A Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes presentou a pasada fin de semana nun acto público a súa nova iniciativa reivindicativa. O mural no que se rende homenaxe á loita obreira do agosto do 75 nas Pontes, protagonizada polo ascenso a chemenea dos sindicalistas Miguel Ángel Domínguez Bolaños e José Luis Muruzábal. Un acto de protesta que marcou un punto de inflexión na loita sindical obreira na comarca e que pretendía servir como denuncia das malas condicións laborais dos 1.200 obreiros da térmica das Pontes, que por riba foron despedidos. Así, o pasado sábado no Alobi, un nutrido grupo de persoas entre sindicalistas, veciñanza, integrantes da plataforma pontesa e protagonistas e familiares dos que viviron esa emblemática protesta volvían xuntarse para analizar o que acontecía aquel 25 de agosto, no que Muruzábal e Bolaños pasaban 36 horas a 360 metros de altura. De feito, polo escenario pontés pasaron facianas moi coñecidas do movemento sindical da época, como Alfonso Tellado, Juan Manuel Sarasiva, Javier Cuba, Carlos Moraiga ou o mesmísimo Bolaños, que intervía por videochamada neste acto. Todos fixeron memoria para dar conta da súa experiencia naquela xornada e tamén para render homenaxe a un dos seus grandes protagonistas, Muruzábal, que xa non está connosco. Muruzábal foi un lutador a prol dos máis débiles. Non era abondo o sindicalismo, foi abogado laboralista e logo se meteu de cheo en isto que se chamou os centros especiales de emprego. Tuve a sorte de traballar con el, tuve a sorte de soportar primeiro aquel modelo sindical do cual eu non estaba acostumado. Eu era resultado das comisións obreras de Labazán. Aquelo era outra cousa diferente, non? Realmente, cando lembramos a Muruzábal, tamén hai que situalo en 1975. Xa en 1974 foi un ano de grandes movimentos sociales, moito sindicalismo, que aquelo era, hasta era novo eu, o sea que se pode pensar que foi un ano moi abondoso de gañas e dunha xuventude que estábamos empecinados en que non podíamos perder o emprego. Eu entraba en Bazán en 1963, a de despedir no 67, no 72 volveron a despedirme, hasta que a vida me pon diante de Muruzábal e Burgos. Aquelo non eran as comisiones obreras da cual estaba eu acostumado e donde mamei aquela sabiduría sindical que me proyectaban os líderes obreiros. Aquelo era outra cousa.
Claro, aquela outra cousa se manifestou na folga do 75 nas Pontes, donde eu tuve o inmenso placer de participar. Placer, sí, porque cambiares logo, se non viviches ninguna folga, onde carallo te metiches, francamente. Por tanto, sí, tive o placer de compartir aquela outra versión sindical da cual eu non estaba acostumado. E non era fácil, porque realmente 1975, o 12 de agosto asesinaban a Moncho Reboiras. O 25 de agosto, Muruzábal e Bolaños trepan pola chimenea para arriba. O 27 de setembro, uns meses antes de morrer o ditador, ainda ten a forza suficiente para asinar 5 penas de morte con fusilamento. Non sei se foi por fusilamento ou por aquela tortura do perno aquí, non? E por fin, o 20 de novembro, morre na cama o ditador. Foi un ano moi fructífero, como podedes ver. Sin embargo, morre o ditador, pero non morre a ditadura. Efectivamente, o tempo pasou, e moi pouco, uns meses máis adiante, un par de anos máis adiante, As Pontes volve a estar en pé de guerra grazas ao esforzo individual do compañero Matalobos. Que vou a decir? Non se pode decir máis do que xa escoitachedes, e o meu extraordinario agradecimento aos que cuestionaron con esa acción de subir a chimenea, cuestionaron aquel sindicalismo que empezaba a estar doblegado polos patos pola libertad, que se chamaron entre aspas. Asemade o seu fillo Joseba Muruzábal, tamén autor do mural que xa podemos desfrutar na rúa Sergio Rivera Chao, en lembranza deste acontecemento, daba conta do que supuxo para el este proceso de pintar ao seu propio pai. Un traballo que aínda non está rematado e que, tal e como explicou o artista, está vivo e vai incorporar a visión dos máis pequenos. O mural está sen rematar. As dúas caras que están ali pintadas, de Bolaños e do meu pai, van a cambiar. As fotos das que partía eran moi malas, porque fotos dos anos 70, do 75 apenas hai. Fun a casa, revisamos todo, non había fotos desa época. A foto de Bolaños era moi mala, entón, onte, envioume a miña irmá outra imaxe e dixen, teño que cambiar a foto do meu pai. Pero se cambio a cara do meu pai e de repente fago un pedazo de retrato do meu pai, porque a foto dá de sí, Bolaños vai quedar moi atrás. Entón pedinlle a Bolaños que me mandara outra imaxe, un pouco mellor que a que ten, pero tampouco moito mellor, a ver se podo equilibrarlas, teñen que quedar equilibradas. Por outro lado, o luns vou falar co miño a un colexio de aquí a contarles a historia aos pequenos, a unha clase de 6-7 anos, para ver se me fan uns debuxos e escollo algún debuxo para representar esa subida de dous homes pola chimenea e que sexan os pequenos deste pueblo os que se fagan con esa historia, non? E integralos. Entón, bueno, o mural ainda está vivo, queda unha pared por facer, queda moito que mellorar na que xa está, sinto que non está rematado, pero vai a mellorar moito. Ademais das intervencións do público presente, moitos deles coñecedores desta historia, o evento tamén incluíu a música do cantautor Manolo Bacallau, coa que se clausuraba esta homenaxe. Almorcei na cas do grego e voltarei a xantar. Almorcei na cas do grego e voltarei a xantar. Se non me arrimo a quen ten, que non ten que dar. Se non me arrimo a quen ten, que non ten que dar. As igrexas son comercio e os curas son comerciantes. As igrexas son comercio e os curas son comerciantes, e o toque da campana van os ignorantes, e o toque da campana van os ignorantes. Din gori, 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 enterremos a este
perdoe. E se non ten diñeiro, enterrémolo no palleiro. E botamos xa unha ollada a distintas actividades que imos ter ao longo da fin de semana porque non podían faltar neste mes de xuño os amigos da Madeira coa súa nova edición das xornadas de portas abertas. Mañá mesmo, tanto pola mañá como pola tarde, podemos achegarnos ata o Hexágono da Fraga para desfrutar da súa pericia cotorno. O colectivo de Amigos da Madeira tamén quere ofrecer un ano máis unha nova oportunidade a veciños e veciñas para que estes poidan coñecer os traballos desenvolvidos durante este último ano polos integrantes do seu colectivo. Daí que mañá volveremos ter a oportunidade de desfrutar dunha nova xornada de portas abertas no Hexágono da Fraga. Unha cita xa clásica destas datas que nos permite desfrutar da pericia co torno, co cincel ou co pirograbador destes homes e mulleres que dun toro de madeira de calquer tipo son capaces de crear unha obra mestra. Así as cousas, veciños e veciñas de calquera idade poderán non só visitar esta colección de traballos, senón tamén probar o que traballar cun torno baixo as directrices de auténticos expertos na materia como Xosé María López Ferro, Juan Bernat ou Lolo Castro, entre outros. A xornada desenvolverase en horario de mañá, de 11 a 1 do mediodía e xa pola tarde novamente de 4 a 7, como sempre, con entrada totalmente libre. E tamén mañá, pero iso xa pola tarde, teremos música no Auditorio Municipal Alobi porque a Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa celebra o seu tradicional fin de curso. Neste caso, toca homenaxear as típicas verbenas galegas. Toca xa pechando no académico e dende a Banda Cultural e Recreativa das Pontes van o facer como xa é habitual, dando boa conta de todo o aprendido neste ano. Así as cousas, os alumnos e alumnas de todas as modalidades e sesións que se imparten mediante esta entidade musical van protagonizar na tarde de mañá un recital no que haberá lugar tanto para eses pequenos e pequenas que se están a iniciar no mundo da música como para aqueles que xa contan cunha experiencia algo máis dilatada e xa son quen de interpretar complicadas pezas en solitario. Para desfrutar destes avances, desde a dirección da escola idearon un festival no que toca homenaxear ás verbenas de toda a vida, tanto a nivel musical como de vestiario e escenografía. De aí o título do concerto deste ano, Verbena na Escola. O recital volverá ter como escenario o Auditorio Municipal Alobi. Sobre as súas táboas, veciños e familiares dos alumnos e alumnas poderemos desfrutar do aprendido por parte do alumnado de iniciación e dos grupos de cámara para rematar con varias pezas interpretadas polos integrantes da banda xuvenil que dirixe Tamara Soto. O concerto botará a andar ás 5 da tarde con entrada de balde ata completar aforo. E dunha escola que mañá bota o peche ata o ano que ven a outra que na xornada do mércores celebraba o seu festival de fin de curso. Falamos da Escola Municipal de Acordeóns que dirixe o mestre Jorge Vázquez e que ofrecía un interesante concerto no Alobi. A Escola Municipal de Acordeóns pechaba esta semana o seu curso 2024-2025 e non podía ser máis que da man da música e dunha fantástica mostra de todo aprendido nestes últimos meses. Así, sobre o escenario do Auditorio Municipal Alobi, na tarde do mércores, veciños e veciñas puidemos desfrutar dun repertorio do máis variado interpretado por mestría, neste caso, polos alumnos e alumnas de Jorge Vázquez. Un repertorio que servía de aperitivo para as dúas vindeiras actuacións que van protagonizar nos días co Festival de Fin de Curso de todas as escolas tradicionais e xa en xullo, da man dunha nova convocatoria do Festival de Acordeóns das Festas do Carme. Houbo pezas en grupo, individuais, na compañía do propio Vázquez e onde se mesturaron clásicos da música galega con pasodobles e temas do máis animados, como o Vals de Taramundi, a Regueifa ou o Vals de Albelda.
Como fin de festa, nada mellor que varios temas en grupo tan coñecidos como La Aurora ou A Rianxeira, con todos os integrantes da escola. Un exemplo de que a música é unha ferramenta fantástica para subir no mesmo escenario a diferentes xeracións cunha afección común, sacar as mellores e máis afinadas notas do seu instrumento. Tamén esta semana estivemos a pasar pola Asociación de Veciños das Campeiras. Ali desenvolvían dúas interesantes iniciativas nestes últimos días. Unha delas, unha exposición na que recollen os traballos de todos os cursos que se estiveron a desenvolver neste local social nestes últimos meses, e unha segunda, neste caso xa formativa, adicada ás consecuencias dos danos cerebrais. A Asociación de Veciños das Campeiras foi escenario nesta última semana de diferentes e entretidas actividades que fixeron do seu local social todo un rebulir de visitantes e veciños. Así, o pasado sábado, abrían ao público a exposición de traballos dos diferentes cursos de boliños, talla de madeira, restauración de mobles, bordado, cesteiría e calceta que se impartiron nestes últimos meses. Unha colección na que puidemos desfrutar de cestos e bolsos elaborados con bimbios, fermosos mantelos de encaixe que nada teñen que envexar aos das palilleiras de Camariñas, mobles con máis de 50 anos as súas costas, pero que agora contan cunha nova estética, ou incluso reloxos e cadros tallados en madeira.
Ademais desta exposición efímera, onte mesmo o local das Campeiras servía para acoller unha das sesións do ciclo Visión sobre o dano cerebral adquirido no cinema, unha iniciativa impulsada por Euroeume, a Asociación Dano Cerebral Galicia e a Federación de Asociacións de Persoas con Dano Cerebral Adquirido. Hoy vinimos a As Pontes a proyectar una película que se titula Fálame de ti, en colaboración con Euroeume, y estuvimos haciendo diferentes actividades estos meses. Y hoy nos centramos en esta película, es un cineforum en el que vamos a proyectar la película, que está relacionada con el dano cerebral adquirido porque trata de un ictus. Y después va a haber un pequeño coloquio en el que las personas comentarán qué les pareció la película, cuáles son sus impresiones después de verla, qué sintieron también. Y voy a dar un poquito de información sobre qué es el dano cerebral adquirido y también vamos a incidir en el tema del ictus, que al final es algo que la población lo nota que está más cercano, ¿no? Aunque el dano cerebral adquirido también está muy cercano, hay mucho desconocimiento sobre este tema. Y vamos a dar una pequeña explicación sobre qué es el daño cerebral adquirido, cuáles son sus secuelas, cuáles son las causas, también cómo podemos evitarlo, ¿no? Cuáles son esos hábitos que llevamos a cabo en nuestro día a día y que a lo mejor tenemos que cambiar, no nos damos cuenta, ¿no? Y esas recomendaciones para que el porcentaje de tener un ictus o llevar a cabo una vida saludable sea mejor, ¿no? Lo principal que damos son esa sintomatología, ¿no? Que puede percibir una persona antes, cuando está llegando ese ictus, que es la parte buena que siempre decimos, ¿no? Que el ictus llega avisando, siempre nos avisa previamente, nos envía una serie de síntomas, como puede ser un dolor de cabeza repentino, como el de unas migrañas, la pérdida del equilibrio, pronunciar mal o decir un diálogo que es incoherente, una serie de síntomas que son aquellos que nos envía el ictus para decir algo no está yendo bien dentro de mi cuerpo, ¿no? Lo que siempre decimos que hay que hacer una vez que empiezas a sentir cualquiera de esos síntomas es no esperar. El lema que tenemos es que el tiempo es cerebro, entonces el no esperar es primordial porque eso va a hacer primero que podamos salvar nuestra propia vida o la de un tercero a quien le esté dando ese ictus y también que las secuelas que tengamos el día de mañana sean secuelas que podamos, que no nos cambien la vida al 100%, ¿no? Entonces, siempre decimos eso, llamar rápidamente al 112, al 061, no esperar absolutamente nada y las recomendaciones que damos también es que no se tome ningún tipo de medicamentos, que no se coja el coche, ese tipo de recomendaciones que a lo mejor en un momento de nerviosismo intentas conducir tú mismo o tomar cualquier medicamento por cualquier mito o recomendación que escucharas y la verdad es que en el caso del ictus lo mejor es no tomar nada y llamar de inmediato a emergencias. O obxectivo era ofrecer unha xornada informativa e de sensibilización sobre esta enfermidade, empregando o cine como fío conductor e da man da produción francesa Fálame de ti. De feito, a convocatoria arrincaba con esta película protagonizada por un exitoso home de negocios que tras dun ictus debe readaptarse á súa nova situación persoal. Tras a emisión deste filme, celebrábase un debate entre os asistentes no que se abordaba non só as consecuencias que pode ter nunha persoa un ictus, senón tamén naqueles que o rodean, e onde o papel do coidador foi obxecto dun interesante debate entre os participantes. Tempo agora de entrar en terreo deportivo e comezamos falando de resultados, porque o pasado sábado tiñamos sexta edición do Slalom Vila das Pontes no circuito de velocidade da nosa vila cun claro gañador, Borja Cotobaz. Borja Cotobaz alzábase co primeiro posto na sexta edición do Slalom Vila das Pontes, puntuable para o campeonato galego desta disciplina, e que tivo o circuito de velocidade da vila como escenario o pasado sábado. Coa organización do Automóvil Club As Pontes e o respaldo do Concello e da Federación Galega, a proba pontesa volvía a ser todo un reclamo para o medio cento de pilotos de diferentes puntos da xeografía galega que se animaron a participar nunha exixente proba de algo máis dun quilómetro de percorrido e diferentes obstáculos que había que evitar. Ademais do piloto da escudería Scratch Fene, a clasificación xeral completaron a Anxo Lariño, do Clube Berberecho de Noia, e Pablo Castro, do As Pontes Motorsport. Na proba feminina, o primeiro lugar foi para Emar José Chao, da escudería Moeche, seguida de Alba Senande, do Berberecho, e Eva Caride, do Scratch Fene. E na Copa Debutantes, o primeiro lugar do podio foi tamén para Alba Senande, seguida dos pilotos do Siroco de Narón, Miguel Santiago e Francisco Rodríguez, segundo e terceiro, respectivamente. A semana tamén se fixo entrega un ano máis do trofeo Talleres Trevín para o último clasificado sen penalizacións e que se xudicou a integrante do Lucus Rally, Laura Díaz.
Xa por agrupacións, no grupo 1 de vehículos de competición de tracción dianteira e ata 1.200 centímetros cúbicos, o primeiro posto foi para o piloto de ACAP Juan Ramón López, seguido de Jorge Longarela, do Scratch de Fene, e Alejandro Fernández, tamén de Fene. No grupo 2, con vehículos de tracción dianteira e de entre 1.200 e 1.600 cabalos, primeiro foi Anxo Lariño, do Berberecho, e a segunda praza foi para Pablo Castro, das Pontes Motorsport, e xa en terceira posición quedaba Iván Picallo, de Moeche. En agrupación 3, para vehículos de 1.600 centímetros cúbicos en diante de tracción dianteira, o título pontés foi para Daniel Martínez, do Automóvil Club As Pontes, na mentres que Bruno Fernández, de Moeche, e Carlos Domínguez, do Scratch de Fene, foron segundos e terceiros, respectivamente. Na agrupación de propulsión traseira, o que mellor rexistro lograba foi Borja Cotobaz, seguido de Pedro Díaz, os dous do Scratch de Fene, e Manuel Trevín, do ACAP das Pontes. Finalmente, na modalidade de vehículos de serie de tracción dianteira e de cilindrada ata 1.200 centímetros cúbicos, o mellor da proba foi Gerai González, do Siroco de Narón, segundo quedaba Manuel Ferreira, da Escudería Moeche, e en terceira posición remataba tamén o piloto de Moeche, Sergio Rodríguez. Deixamos o mundo do motor, pero iso sí, toca falar de fútbol porque o CD das Pontes xa ha estado máis atarefado para organizar unha nova edición do seu torneo de fútbol de base. Oitava convocatoria dunha cita en categorías alevín, benxamín e prebenxamín que se vai desenvolver tanto mañá sábado como domingo. O fútbol de base volverá a tomar esta fin de semana os campos do Pobo das Veigas, damando unha nova edición do torneo de fútbol 8 Vila das Pontes. Oitava convocatoria dun xa clásico destas datas que volve a organizar o CD As Pontes con máis dunha trintena de equipos en categorías benxamín, prebenxamín e alevín, e aos que tamén se van sumar varios equipos biberón, neste caso xa fora de competición oficial, pero que van ofrecer varios encontros de exhibición durante a fin de semana. A participación rondará os 500 xogadores dunha vintena de clubes, como Santa Cruz, o Ánimas, o Cedeira, o Portuarios, o Ural ou o Clube de Campo de Ferrol, entre outros. Con respecto aos horarios, o sábado ás 9:30 arrincarán os encontros en categoría alevín e prebenxamín, na mentres que as finais están marcadas para as 7:30 e as 8:05 da tarde, respectivamente. A semana durante ese día haberá unha convivencia en categoría biberón con distintos encontros amigables con partidos de 12 minutos. Xa para o domingo, ás 10 teremos os primeiros choques en categoría benxamín, coa participación de 11 equipos, e a final está programada para as 7:30 da tarde. E do CD As Pontes, o Lago Sport, que tamén poñía punto final á súa tempada de actividades, neste caso cun novo torneo de fútbol sala de base, e que foi do máis concorrido, porque durante a pasada fin de semana moitos foron os equipos e xogadores que estiveron nas Pontes na busca dese preciado trofeo. O Lago Sport volvía a colletar un éxito sen precedentes da man da quinta edición do seu torneo de fútbol base, e iso que o listón xa estaba do máis alto tras a celebración hai un par de semanas do cuarto trofeo Lago Sport de fútbol feminino, en o que a entidade que preside Cristina Maceira lograba ser todo un referente con máis de 200 xogadoras e unha vintena de equipos. Esta segunda gran cita deportiva da primavera tamén foi todo un acontecemento con cifras de récord, e que a marxe de que equipo se fixese coa victoria en cada categoría, o importante foi lograr reunir a máis de 400 nenos de preto de medio cento de equipos en categorías cadete, biberón, alevín, infantil, benxamín e prebenxamín, procedentes dunha decea de clubes galegos que durante 3 días ategaron de bo fútbol os pabillóns de Monte Caxado e da Fraga. Con respecto aos resultados, en benxamín os ferroláns do Parrulo gañaban na final o Lago Sport, na mentres que o Santa Mariña se facía co terceiro posto ao vencer na final de consolación o Lugo Sala. En benxamíns, o título pontés foise para o Piringalla, que na final precisamente se impuxo o Parrulo, e en terceiro lugar quedaba o combinado do infantil A e B do Lago Sport. En alevíns, o trofeo quedaba na casa, no Lago Sport, que se desfixo na final do Lugo Sala. Pola súa parte, o Ribeira facíase co terceiro posto tras derrotar na súa final de consolación o Parrulo. Tamén tivemos victoria local en infantís, co Lago Sport como mellor equipo da categoría, o gañar ao Ribeira na final desta modalidade. Na terceira posición remataba o Santa Mariña, que vencía o Piringalla. En cadetes, final entre o Parrulo e o Lago Sport, que caía do lado do conxunto ferrolán. Na loita pola terceira praza, o Begonte non tivo problema en desfacerse no Narón Futsal, que remataba en cuarta posición. Pois tempo xa para despedirnos, como sempre agradecerles a súa confianza nesta casa para manterse o día da información local. Nos volvemos o vindeiro venres, 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes, pero iso sí, a información continúa en Radio Me todos os días a 1:30 da tarde e tamén a 7:30 nas redes sociais do Concello das Pontes e, por suposto, na web www.aspontes.org. Graciñas pola súa compañía.